O Grupo Municipal Socialista advirte que o proxecto presentado por Jácome para a Rúa Concordia é inviable e ten un impacto visual enorme. Aseguran que o coloca do lado esquerdo da calzada para evitar a afectación do Plan Especial do Casco Vello e solicitan a súa paralización inmediata, denunciando que carece de informes de viabilidade e de mantemento. Eso segundo creen que podería hipotecar o futuro da cidade. Nun principio falábase de 7 elementos deste tipo, agora xa superamos os 10 que teñamos coñecemento e a cousa vai crecendo. No tramo que leva dende Progreso ao Auditorio, onde irían 6 deles, segundo as estimacións do alcalde, os custes de mantemento que podemos prever a futuro serían dun montante aproximado de 4 millóns de euros anuais. Un absoluto disparate. Para o voceiro socialista este proxecto non é máis ca outro arrebato de Jácome, que xa gastou medio millón de euros na súa redacción. Recurre a técnicos alleos, eses técnicos alleos pasan contratos menores e gastos, 18.000 euros que é o límite, como todos sabemos, para un proxecto, por un servizo neste caso, e casi medio millón de euros que xa aboaron das arcas públicas para algo que non se vai a realizar. E non se vai a realizar porque todo o mundo sabe que iso é imposible de levar á práctica e, sobre todo, imposible de manter. O adefesio que se facía nesta rúa, un máis, que se facía nesta rúa, collendo a parte esquerda, como dicía Natalia, dende abaixo, non? Subindo, pechaba por completo o acceso a todos os establecementos que están dese lado e, ademais, supuña un impacto visual terrible.